O cemiterio de San Amaro disporá en breve de datos e servizos a través de Internet. A información sobre titularidade, inhumacións e movementos rexistrados ata o de agora en papel veñen de digitalizarse para facilitar as xestións administrativas e a atención ao público. Levan todo un ano, leva o equipo de cemiterios introducindo todo nun sistema informático que a verdade é que agora vai a facilitar moitísimo o traballo e, sobre todo, desde o punto de vista das familias e das persoas que necesiten coñecer algún tipo de situación das persoas que están ali soterradas, pero tamén para estudos de historia, de patrimonio, todo o que leva consigo coñecer as persoas senlleiras que están ali soterradas. O inventario de nichos e panteóns permitirá dispoñer de datos sobre o patrimonio cultural e artístico do Camposanto, que esperta un interese crecente e fai medrar tanto os roteiros escolares como as visitas guiadas. Ofrecerase información sobre persoeiros senlleiros enterrados no cemiterio pontevedrés e sobre tumbas e panteóns con valor artístico e arquitectónico. No futuro queríamos tamén sinalar en algunha pantalla e tamén na propia planimetría onde están localizadas persoas como Bóveda ou calqueira outras persoas de interese que hai dentro do cemiterio, non? E ese é un pouco o traballiño que se estuvo facendo durante todo este tempo, que a verdade que é un traballo moi importante, moi silencioso, pero que vai dar moitos froitos de aquí en diante. A continuación completarase a informatización dos outros cemiterios municipais, Campañol, Ourizán, Bora e Ponte Sampaio. Tamén se segue adiante co proxecto Voltar á Terra, polo que se acondicionará en San Amaro unha parcela duns 6.000 metros cadrados para albergar cinzas e cerimonias laicas. E nada, intentamos tamén seguir impulsando pouco a pouco o que é tamén o lugar das cinzas, o proxecto que xa temos anunciado. Non vai todo rápido, que a mí me gustaría, francamente, pero ten que ver con tratamentos administrativos e con procedementos administrativos que hai que facelos así e, temos que esperar. Prevese que se publiquen os pregos de licitación nos vindeiros días.